Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Que tal, como están? Sean benvidos a un novo programa deste Verán Verán, un espazo realizado e producido polo canal Rías Baixas e no que tamén colaboran outras canles de carácter local de ámbito galego das que lles daremos conta neste programa. Dende aquí, dende as rúas de Pontevedra, como sempre, falaremos de moita festa, entre elas da festa da empanada enchantada, da 17ª edición da Feira Franca e da primeira romería de verán que se celebrou en Ourense. Ademais de todo isto, tamén estará connosco o alcalde desta cidade de Orérez, o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores. Tamén nos visitará o candidato socialista á presidencia da Xunta de Galicia, Xaquín Fernández Leiceaga, e tamén estarán connosco dous compoñentes dun dos grupos de moda da nosa comunidade, como son de Vacas. Todo isto, moito máis, neste Verán Verán. Así que xa saben o que teñen que facer, tomar asento e acompañarnos. E comezamos este Verán Verán, antes de nada, lembrándolles o noso Facebook, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán, e falando, como non podía ser de outro xeito, de festa. E que mellor que vencellar a festa e a gastronomía. Para iso, imos a chegarnos ata unha nova edición da festa da empanada de Chantada, unha romaría onde se conxuga o bo humor, a gastronomía e a música. A tal xa chegou a nosa compañeira de Televinte Chantada, Lorena Gallardo. Chegamos a finais de agosto, remate das festas patronais e a vila de Chantada queda hoxe deserta e baleira porque todo o mundo se despraza ao Castro de San Amaro, onde se celebra a festa da empanada, que como verán, a empanada é tan só un pretexto para pasar unha xornada de festa rachada. Empanada de torriscos e de carne. Los torriscos son la parte del cerdo donde es la panceta y le quitas el hueso y haces los torriscos. Aquí de pescado pouca cousa. Aquí de pescado nada. Facedes aí na hamaca, isto é moi relaxado para a vosa idade, Ya, nós estamos cuidando, que somos moi novos. Somos rapaces deportivos, non podemos beber moito. moi deportiva, non? Sí, aos Xogos Olímpicos. Na torcha. A mellor festa que hai por aquí É a mellor. vas detrás da charanga e pasas un día. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena, ¡esa es la empanada! Como están pasando todos, ¿no ves? Mira, toda esta juventud que está disfrutando aquí un montón, ¿eh? Xamón e queixo. De xamón e queixo, que curiosa. Original, sí. Parece de ketchup. Tipo sándwich. Para nenos. Ela, gustemos desta festa, pero solo ven por amor, en realidade, solo ven por amor. Ven buscando Pokémons, lo. A única persona que me aguantaría, increíble, a única. Parece... Cuánto amor. ¡Que se bese! ¡Que se bese! Son as mellores, sempre. Pero mira, vas con as pintazas e non che pasa nada porque son todos conocidos, todos conocidos. Conoces a todo o mundo, falas con todo, mira, hasta falamos con vos. Xa somos conocidos tamén. Pois que viva a festa da empanada. ¡Que viva la festa de empanada! Vimos a festa da empanada porque mola mogollón. Hay fiestas, pero no son iguales a esto. La empanada es la empanada. Ese debe ser a mascota da empanada deste ano que o leva todo o mundo.
No, a mascota estaba antes, pero desfixérona. Todo o mundo non o leva. Empanada es la mejor fiesta del año. Comida, alcohol, sobre todo, por lo que veo aquí, mucho alcohol. Música. Y lo más importante, aparte de la música, es pasarlo bien. Sí, señor. ¡Viva mi parada! Pero sigo siendo el rey. Es solo. Solo, querías estar solo. Sí. Logo viñeches a mal sitio, Que bebiches hoxe? Eu vixote que estar moi guapa, Que pero... bebiches? Viño cunha ración de pulpo, blanco e tinto. Ahora xa non sei o que estou bebendo. Licor café debe ser eso. Ai non, licor café non o probo, porque no meu pueblo morreron todos cuidos. Veleno puro, Como viron, os chantadinos non cansan e teñen corda para rato. A festa da empanada continúa aquí no Castro de San Amaro e non hai mellor maneira de facelo que bailando a muiñeira de chantada. Pois aí quedamos con nosa muiñeira do máis internacional como esa muiñeira de Chantada. Moitísimas grazas aos nosos compañeiros de Tele20 Chantada por esta reportaxe. Nos continuamos agora falando de festas ineludibles no calendario de todo festeiro que se preste. Falamos da 17ª edición da Feira Franca que tivo lugar na pasada fin de semana. Milleiros e milleiros de persoas asistiron a esta cita co medievo, onde esta cidade do Lérez convértese e volve ao século XV, unha cita que non se quixo perder o noso compañeiro Alex García. Moi boa, Silvana, como podes ver, hoxe viñen a un dos festexos máis agardados polos pontevedreses e pontevedresas, e non é outro que a Feira Franca. Este ano a música terá un maior protagonismo, pero non nos imos olvidar, como non, dos artesáns, dos obradoiros, das mostras de tiro con arco ou de esgrima, e como non tamén do bo xantar. Así que non me vou esplayar moito máis e imos ver que acontece nesta 17ª edición. Bueno, estou aquí con Nerea, que debe ser unha das noivas da época, non? Do século XV. Contame un poquinho como ves así vestida hoxe aquí. Bueno, la verdad es que no se me ocurrió a mí la idea, fue de mi amiga y decidió aprovechar esta oportunidad simplemente para mostrar el traje y dar un poquito de publicidad también a su tienda. Bueno, que veña aquí a dona do traxe un poquinho comentarme este traxe. Quen o fixo vostede este traxe? Sí, é unha reconstrucción dun vestido antigo. De época, non? Sería do século XV. Comentame un poquinho así cales son as características, non? Temos un corsé, non? Corsé entallado con unha falda de satén, tejidos nobles, é o que ten, son tejidos, pois, eso, de calidade, e na parte superior unha capa onde vai todo adornada con orfebrería de diferentes tipos. Este ano seleccionamos así, en dourado, estes tonos, porque, bueno, van ben con ela, que é a modelo, e demais. O noso traballo é asesorar as noivas de hoxe en día, pero no medievo había noivas igual. Desde Argentina, bueno, he venido a ver esto, que es algo realmente impactante. No me lo habían comentado, pero no me imaginaba que era así. La verdad que lo felicito a todo el pueblo gallego, a toda España, porque esto es hermoso. ¿Es la primera vez que vienes aquí a esta feira? Es la primera vez y la verdad que... Y me dijeron que a la noche ya directamente no se puede caminar, así que no me lo quiero imaginar. La verdad que es muy, muy lindo. É vostede de aquí, Aurea, ou ven de fora? De Mosteiro, de San Lorenzo. É a primeira vez que ven a esta Feira Franca? No, a segunda. Gustoulle, non, polo que vexo entón? Muchísimo. É que como está vivindo esta Feira Franca deste ano? Pois moi ben, moi ben. Agora vamos a comer, que é o máis importante. Entón, estar cos amigos, que máis se pode pedir. Que andades artillando hoxe aquí? Pois se facendo ferros para apuntar para a albañilería, punteiros, pinceles e ferramos tamén cabalos. Moitos cabaleiros pasaron hoxe ou aínda non viñeron moitos? Uns cuantos. Vamos a acabar de ferrar ese, ferramos un cada atrás, hai que ferrar o de diante.
empezar, só desde aquí de Pontevedra? Sí, somos de aquí. Ah, pois entón véndeme un pouquiño, como te chamas? Jessica. Coméntame, por que hai que vir a Feira Franca? Porque te lo pasas muy bien, la gente genial, hay que vestirse de época y todo fiesta, fiesta, fiesta. Como fixeches este traxe? Lo hizo mi madre. Non está aquí, non? A túa nai? No, mi madre estas cosas no le gustan. Coméntame un pouquiño, que cousas leva o teu traxe, non? Leva un corsé, leva algo? No, solo la tela no lleva corsé ninguno. Que apretarse, non? Hombre, claro. Hai que facer sitio para vos sentar. A ver, comentade un pouquiño o menú, que ides comer vos hoxe aquí? O de sempre, churrasco. O churrasco que non falte. E nada máis para acompañar unha empanada. Empanada. Comentade, eu quero un menú completo, non me digas só o principal. Sí. Es el vino. Que haya viño, cerveza e a pasalo ben. E licor café? Tamén. Bueno, pois eu entón a ver se me convidades aquí a xantar. Bueno, aquí non, un poquinho máis abaixo, pero pásate que algo levarás. Vale, moitas gracias, e que vos aproveite. Bueno, Silvana, como podes ver, hoxe eu remato moi ben a festa porque conseguiu unha mesa, conseguiu un prato e eu non podo dicirme nada máis, así que vámonos ver na seguinte reportaxe. Moitísimas grazas ao noso compañeiro Alex por esta reportaxe. Por certo, moi boa compañía despediches esta reportaxe, pero para vindeiro ano quero te ver vestido tamén nesta Feira Franca. Seguimos falando sobre este evento, sobre outras citas que teñen lugar nesta cidade. Facémolo nesta primeira entrevista deste verán destas ruínas de Santo Domingo e facémolo co alcalde da cidade de Lérez, facémolo co alcalde de Pontevedra, don Miguel Anxo Fernández Lores. Moi boas tardes. Hola, boa tarde. Bueno, benvido a este verán. Vimos de ver esta reportaxe da Feira Franca. Imagino que vostede, como alcalde, como manda a tradición, tamén desfrutaría moito deste día, non? Pois sí, a verdade é que todos os anos, polo menos, bueno, pois toda a mañán, gran parte da tarde, en algúns casos, cando o corpo aguanta, pois tamén pola noite, que non é sempre, porque, bueno, pois xantas fora da casa, si visitas a uns amigos que están, pois te invita a todo o mundo, funciona moi ben o licor café, e entón ao final pois hai que descansar algo, porque senón o corpo pide descanso. Pero a verdade é que cada vez a Feira Franca é non sei, é máis exitosa no sentido de que entrou moito na alma da xente, de alguma maneira, non? A mí, cando me preguntan que é a Feira Franca, digo que é unha romería urbana, que non hai moitas. E a lo grande, non? A lo grande, exacto, pero quero dicir que é unha romería donde preparas a mellor comida, vas, quedas cos amigos, veñen os que están fora, sales, é un día, hai aquela frase que dice acabouse o día, acabouse a romería, non? Porque a xente que está planteando, ui, a Feira Franca máis día, non hai romerías de 2 días, bueno, realmente son de un día, non? Porque hai todo un aparato e montaxe que facer e controles que facer e moitísima xente traballando e sería imposible ampliálo. Pero digo que é unha festa das máis participadas que eu conozo e que é algo que a xente está desexando que chegue, que prepara todo o ano, non só o Concello e o Consello Aberto a Feira Franca que se está reunindo sistemáticamente, senón moita xente que prepara esa festa e que está con ilusión esperando que veña, non? E, polo tanto, se sinte alegría na rúa, se sinte disfrutar, é unha festa de convivencia que a mí me parece, e de feito, bueno, que pasaran por aquí, eu atrevo-me a decir, non? Porque cando canta xente, eu creo que pasaron 200.000 personas como mínimo por esta ciudad durante o venres a noite e o sábado todo o día, non? E que durante esas horas, coa cantidad de xente que pasou, non pasara absolutamente nada, quere decir que a xente se sinta a gusto, que disfruta, que é unha festa familiar, que é unha festa de todo o mundo, onde non hai marginalidade, onde hai realmente un disfrute sano e razonable
en fin, da cidade e da convivencia coa xente da cidade, non? Alcalde, éxito de participación nesta 17ª edición da Feira Franca, pero éxito de participación tamén en todos os eventos que tivemos ao longo de todo o verán, non? Bueno, Xa dicía esta mesma semana a Concelleira de Festas. Sí, a Feira Franca é, de alguma maneira, o broche final, non? De todas as festas de verán, as festas da Preguina, a festa do Demo, pero que, ao final, eu creo que o que queremos construir, e estamos construindo, é unha cidade atractiva, que teña moita actividade económica arredor dese verán, das festas, do comercio, da hostelería, do turismo, do noso patrimonio, non? Que esta ruína de Santo Domingo é un exemplo clarísimo, non? Do grande patrimonio arquitectónico, non? Que temos, non? E o que facemos é encher eses espacios públicos, as prazas, pois de actividade. A mí me dá a impresión de que a xente que ven a Pontevedra sempre topa algo. Sempre hai un gaiteiro na rúa, sempre hai itinerantes, sempre hai un festival de jazz, sempre hai un festival de teatro, sempre hai cine na Pedreira, sempre hai algunha cousa que fai que sea atractivo vir a Pontevedra. E hasta agora había esa tendencia de que se viña porque había mal tempo e cando non había día de playa se viña, pero este ano houve días, foron polo menos tardes de playa todas e estuvo sempre a tope a cidade porque ten un atractivo especial. E iso é o que intentamos facer, non? Encher de actividade todo ese mes de xuño, xullo, agosto e parte de setembro para que eso xenere pois, unha actividade económica para a xente que vive e traballa en Pontevedra, non? E eu creo que foi un éxito. As festas da Preguina foron espectaculares porque foron todos os días, choveu de noite e pola mañán para non molestar, é unha cousa increíble, e logo pola tarde pois espectáculo de rúa e de actividade e de dinamismo de rúa, non? Bueno, eso é o que intentamos facer e creo que este ano dou moito resultado e esperamos que isto sea, en fin, que vaya increscendo, non? De alguma maneira, non? Falamos, alcalde, do éxito de todas estas festas ao longo deste verán e falamos tamén do modelo de cidade de Pontevedra. Vostede chega á alcaldía no ano 1999, tiña xa na súa mente por aquel entón o modelo de cidade que quería para Pontevedra? A ver, eu o que tiña na mente, eu naquel momento, cando entrei de alcalde, había un ano que estaba vivindo na Caeira e despois me fun a vivir a Marcón no 97, 98 e era un caos entrar en Pontevedra, salir de Pontevedra, Pontevedra era un almacén de coches, era unha cidade desabrida, unha cidade desagradable no sentido, ruídos, pitos, era imposible, non? Que pensar que por aquí, enfrente, pois pasaban 26.000 coches ao día, que non se sabía moito onde iban, porque Pontevedra era pequeniña, en canto entras, xa sales, non? Entraban polo sur, salían polo oeste, a dar voltas a buscar un aparcamento que non existe, non? Porque o espacio público é escaso, non pode aparcar todo o mundo na farmacia da esquina a comprar un medicamento, es que iso non ten ni pé ni cabeza. Entón, sabíamos perfectamente que había que construir unha cidade máis agradable, unha cidade máis segura, unha cidade máis atractiva, non? E para iso había que tomar decisións, peonalizar o centro histórico, reducir os tráficos innecesarios na cidade, recuperar o espacio público para os cidadáns, etc. Non? Tiñamos moitas ideas, tamén é certo que todo este proxecto foi un proxecto que foi avanzando dinámicamente, no sentido de que se foi modificando a medida que pois, había máis demandas, menos demandas, como se estaba comportando a xente. A veces nos preguntan, e isto como vai acabar? Bueno, pois vai acabar como a xente quera que acabe. A idea é restringir, pero xa veremos e tal. Entón, fomos incorporando cousas, vendo cousas que eran positivas, non? E adaptando o modelo ás necesidades dese momento, non? E eu creo que ademais acertamos, non? E tanto é así que, bueno, pois, non sei, neste próximo mes de setembro, outubro, novembro, decembro, temos peticións de visitas, de conferencias, de querer vir a Pontevedra, porque van a vir alcaldes de toda a zona de Roma, van a vir xente de Portugal, vamos irnos a Portugal, vamos ir a Navarra, Pamplona, Francia, Rouen, nos chaman hasta de Pekín, non? Últimamente, e de México. Quero dicir que este é un tema que entrou moi ben, que a xente valora moi positivamente e que quere saber como fomos entre todos capaces de construir unha cidade onde as persoas, os veciños, as veciñas, os nenos, as persoas con discapacidade sean o máis importante. A mí outro día me chamaba unha señora a opinión e me preguntaba que hai moito tráfico de coches, non sei onde, e entonces, claro, pasan tantos peatóns que non poden pasar os coches. E bueno, pois eso é o que se pide nesta Santa Novena.
o peatón é o primeiro e, polo tanto, vamos a intentar reducir o número de coches máis que os necesarios, non? Pero nós o que non vamos a fazer é poñer semáforos para que non poñan pasar os peatóns, porque queremos que a cidade sea dos peatóns, non? De todos os premios que temos, que son moitos, como modelo de cidade, de cal se sinte máis orgulloso, cal lle gustaría destacar, alcalde? Home, aquí hai dous que pola proxección internacional, bueno, máis importantes logo é o que nos deron de ONU Habitat. A ONU Habitat é un proxecto que se presentaron ese mismo ano que nos deron o premio, que foi 2014, se presentaron 4.500 proxectos en todo o mundo, en 195 países. Proxectos feitos por institucións, tamén por entidades, por ONGs, que significaran un exemplo de mellorar as condicións de vida da xente, non? Claro, a nos nos deron o premio institucional máis importante, elixido entre 195 países, entre 4.500 proxectos, logo entre 450, logo entre 50, e nos deron un proxecto que eles consideran que é transferible, que é imitable xenéricamente en todo o mundo, de unha cidade feita para as persoas. Claro, eso é tan bonito que a mí, e sendo un premio internacional, pois moito máis. E logo o premio de Nueva York, porque que Nueva York é a metrópole capital teórica do mundo, non? Que te poña como exemplo tamén de como se teñen que facer as cousas en cidades, bueno, pois non monstruos de cidades, pero tamén se podrían facer de como hai que facer as cousas para recuperar a calidade de vida, a saúde en relación con, en fin, coa convivencia ciudadana, coa saúde pública, co exercicio, con toda a seguridade vial, todo mezclado. Bueno, pois que fixera eso Nueva York como exemplo para as cidades americanas de Pontevedra. Bueno, había que ver, ou tiñades que ver a cara que tiñan os 30 ou 40 pontevedreses que vivindo en Nueva York e que localizamos e os invitamos a unha cea e logo os invitamos á entrega de premio, non? Claro, están vivindo nunha cidade na que premian a súa cidade, non? Como exemplo do que hai que facer. Eso é moi importante, non? Para min eses logo, amén de outros que pudo haber, pero eses son os máis importantes que hubo, non? Moito traballo feito nesta cidade, eu pregunto, alcalde, queda algo por facer ou que lle gustaría tamén levar a cabo? Bueno, quedan moitísimas... Como modelo de cidade, Como modelo. Quedan moitísimas cousas, non? Nos creemos que aínda temos que incorporar máis o río á vida da cidade, que temos que chegar con digamos, todo este modelo de calidade a todos os barrios, que estamos chegando, pero non a todos, e tamén aos núcleos de centralidade das parroquias. Estamos agora con un proxecto que nos parece que queremos que sea tamén exemplar e pioneiro, que é o tema da recuperación do 100% ou de casi o 100% da materia orgánica que se bota no lixo doméstico para enriquecer tamén os solos, os xardíns, as plazas, os cultivos de horta que haxa na propia cidade e ao mesmo tempo evitar a contaminación que se fai cando se queima o lixo en Sogama, non? Estamos en un proxecto deste tipo. Logo hai un tema que nos parece fundamental, que aínda non logramos, que é sanear totalmente o río Gafos, o río Lérez e a ría de Pontevedra, porque temos aí un gran potencial e aí aínda queda moito por facer, non? O sea que non está rematado. Se seguimos falando deso, gustaríame que os montes periurbanos de Pontevedra, todo o espacio fose cunha biodiversidade de calidade, evitar incendios, aumentar a riqueza, a produción de cogumelos, de mel, de madeira de alta calidad. Bueno, todo eso necesita moito tempo, moita inversión, moitas ideas e moita colaboración da xente, non? Imos agora, alcalde, estamos chegando ao final desta entrevista, estamos fora de tempo, pero imos unha serie de preguntas curtas. Unha delas é, despois destes 3 anos de alcaldía que todavía lle quedan por diante, haberá máis alcaldía despois? Bueno, ahora estamos traballando, non? Quedan aínda... Queda moito tempo para pensarlo, non? En 3 anos pode pasar calquer cousa. En todo caso, cando falte un ano, falamos outra vez. Un lugar que lle gusta especialmente desta cidade, de Pontevedra? Bueno, a mí me gustan todos os lugares desta cidade, pero bueno, me gusta a Praza de Santa María, a Praza da Leña, a Praza da Pedreira, non sei, todos os espacios, e logo depois xa todo o que é os bordes do río e os paseos do Lérez son espectaculares. Unha rúa para camiñar? Unha rúa para camiñar, pois non sei, pois Sarmiento, por exemplo. Un hobby ou hobbies que teña o alcalde de Pontevedra? Bueno, hobbies teño moitos, Entre eles? Entre eles, pois a sardinería, ver moito, a mí gustan moito todos os deportes, casi todos os deportes. Me gustan moito velos, e eu son un vicioso de estar vendo os Xogos Olímpicos que pudenos seguir, e obviamente seguindo aos deportistas galegos e españois que participaban.
pero bueno, me gusta ver deporte, facer deporte, tamén a xardinería, tamén xogar as cartas, o mus, bueno, me gustan moitas cousas, como a todo mundo, ler tamén, obviamente. Con quen lle gusta pasar o tempo libre o alcalde de Pontevedra? Bueno, a mí o tempo libre vai a quedar así como unha formalidade, me gusta pasalo coa miña muller e con meus fillos, pero eso pode sonar como unha... pero é verdad, non? Porque Pero si é verdade, é unha non? verdad como copa dun pino, me lo paso moi ben cando estamos todos xuntos e cando salimos de viaxe, e como hai moito tempo dedicado ao Concello e que todos temos moitas actividades, ese momento é importante. Rapidísimamente, alcalde, un soño que lle quede por cumprir? Pois a min me queda un soño de recuperar a ría de Pontevedra. A min o soño máis grande e o broche final dos meus mandatos e do BNG en Pontevedra é intentar recuperar a ría en toda a súa extensión e trasladar Ence, obviamente, e que a ría de Pontevedra, que é unha das máis bonitas do mundo, pois poida sacarse toda a rentabilidade como espacio natural, non? Con ese señor nos quedamos. Alcalde, ata aquí chegou esta entrevista. Nos imos lle dar paso ao noso compañeiro Alex García, que está na Praza da Ferrería con o noso artista da semana, ele Leo González. Quedamos con él, pero antes de nada, alcalde, brindamos. Hay que brindar por Pontevedra. Moitísimas gracias por estar con nos. Un placer, alcalde. O mismo digo. Chao. Moi boa, Silvana. Pois aquí estamos, como cada venres, na Praza de Ferrería, dando boa música. E hoxe vai ser música caribeña. Estamos aquí con Edu González. Muy boas, Edu, ¿qué tal? Excelente, muchísimas gracias por la invitación, contentísimo de estar acá pues, en este verano tan maravilloso que nos ofrece la tierra de Galicia y bueno, trayendo mi música con mucho cariño, con mucha humildad, con mucho respeto para todo el público acá de Galicia y de España, pues de Venezuela con cariño, un poco de salsa, ¿no? A túa carreira comezou con 15 anos. Coméntame un pouco como foi esa introdución no mundo da música. Sí, bueno, desde muy pequeño, desde muy chico, pues desde 15 años participando en grupos locales allá en mi tierra natal, que es Caracas, la capital de Venezuela, alternando y participando en varias orquestas. Poco a poco pues fuimos escalando y llegamos a la orquesta que es Magia Caribeña, que es una de las orquestas más emblemáticas de salsa en el país, con la cual pues tuve la oportunidad de salir al exterior y pues fueron pasos que vamos dando para ir afianzando lo que es la carrera, en mi caso como de un cantante, y ya pues con bases tengo la oportunidad de sacar mi primera producción como solista, ¿no? Que o que nos vas a presentar aquí hoxe, non? A túa evolución como cantante, que nos vas a presentar esa canción Caminaré. Así es. Da que será o teu disco a finais de ano, non? Mais ou menos. Exactamente, si Dios quiere ya a final de año está listo el disco, son unas pinceladas que nos quedan solamente lo que es mezcla y masterización, pero de resto ya están varios temas listos como este que vamos a escuchar ahora, que es el promocional de este verano 2016. E cales son esas metas a alcanzar con este novo álbum? Lograr conquistar el corazón de todo el público. Ahora en Europa pues tengo esta oportunidad, tengo ya varios días acá y pues hemos estado en Madrid, vamos ahora a Coruña, después de acá estar contigo pues haciendo promoción y llevando lo que es la música y realzando el género de la salsa, que creo que bastante nos hace falta. Pues desde aquí, desde Verán, deixamos-te hoxe esta Praza de Ferrería para que continúes con esa promoción e nada máis que deixarse moitísima sorte. Muchísimas gracias por la oportunidad y bueno, pues aquí estamos. Al parecer no has recibido mi mensaje. Cuando te fuiste te lancé 1000 advertencias. No hiciste caso y ahora vengo a repetirte lo que te dije aquella noche con cautela. Tú no pensaste que al dejarme te arriesgabas a estar conmigo por el resto de tus días. Llegó la hora de buscarte y perseguirte hasta que vuelvas conmigo junto a mí toda tu vida. Caminaré para buscarte en cielo y tierra, aunque cierres las fronteras de tu alma y de tu sangre. Caminaré hasta poder encontrar tu nombre. No te voy a dejar libre, este amor no fue una apuesta. Caminaré aunque mis zapatos se me gasten y mis pies sigan pisando toda huella que dejaste. Quiero que sientas todo el día detrás tuyo una presencia que trastorne tu cabeza. Que si te toca no te besan, te detengas. Imagínate mi boca, mi respiración, mi pena.
pies sigan pisando toda huella que dejaste. Caminaré aunque mis zapatos se me gasten y mis pies sigan pisando toda huella que dejaste. Te perseguiré, por el mundo te buscaré, soñándote, llamándote, y a la larga yo te encontraré. Caminaré, pues este amor no fue una apuesta y mi alma está dispuesta a darte mi querer. Caminaré, aunque en un tiempo lejano te voy a hallar y de la mano te llevaré. Y aunque se me vaya la vida entera, te voy a encontrar. Menudo, pa' que sepa. Aunque se gasten mis zapatos y pase malos ratos buscándote, mujer, si sabes que te quiero, pues quiéreme también. Caminaré, sentirás mi respiración, el latir de mi corazón, rozándote, tocándote. Y llegó el momento. Caminaré paso a pasito, caminaré poco a poquito lo haré, caminaré, y en el momento preciso a tu lado yo estaré. Mira, caminando estoy buscando, todas tus huellas voy pisando, y cuando llegue el día mi corazón te daré, te entregaré el alma mía y tú serás y yo tuyo seré por siempre. Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas.